A expresión de que ninguén é profeta na súa terra non se cumpre con Ana Peleteiro. A atleta volveu a teigar onte pola noite á praza do Concello. Familiares, amigos e veciños en xeral non quixeron perderse a oportunidade de estar preto dela e agradecerlle o feito de que leve o nome da cidade por todo o mundo, poñendo a Ribeira en letras grandes e de ouro, como metal conseguido nos campeonatos de Europa de pista cuberta celebrados recentemente en Glasgow. Sentir o apoio non da túa xente cando estás fora, que ao final pois estás con máis españoles e pois o que é o colectivo general dos españoles pois sempre apoian a todo o mundo, non? A todo o equipo, pero sentir o calor do ribeirense, sobre todo nas redes sociales, que é onde máis vos vexo, non? E vos sinto, agradecese moitísimo e fai falta para que eu continue a conseguir grandes cousas. Todos os que loitan a favor de Ribeira están no meu corazón. E como levamos moitos anos non peleándonos, porque creo que Ribeira sempre aceptou, uns que din que a historia de Ribeira con V, outros que din que a historia de Ribeira é con B, e como nós o único que queremos é que a Ribeira a queran de verdad, pois llevamos a regalar e que o leve este chándal de Ribeira co seu corazón, co arco iris, porque aí seguramente estamos representados todos. E iso é que queremos e espero que os poda levar con orgullo. Gracias, Ana, e gracias a todos vos. A homenaxe volveu partir do Concello como recoñecemento importante logro acadado. De seguro quedarán moitos e mellores capítulos por escribir no historial desta xoven atleta, hoxe xa historia non só do atletismo nacional, senón tamén continental.